Quero falar de algo importante. Quero falar do que nos rodea. E non me refiro só a esta terra pura, brava, máxica sen igual. Quero falar das cousas ás que estamos habituados. Dos xestos, do esforzo, do amor incondicional. Quero falar das nosas nais e dos nosos pais. Sempre aí. Sempre coidando dos nenos, teñan a idade que teñan. Porque non hai pais no mundo como os nosos. Só podemos devolverlle lo que fixeron por nós dunha forma, sacando o mellor de nós mesmos, facendo realidade o seu esforzo, o seu feitizo, descubrindo o segredo. Porque todos, absolutamente todos os galegos levamos un supergalego dentro. E para sacalo, só temos que pronunciar a nosa fórmula secreta. Malo será. Malo será. Malo. Cando un galego di "malo será", é capaz de conseguir o que se propoña, facer que as cousas sucedan. Loli convértese en Super Loli e Fran en Super Fran. Iso explica moitas cousas aparentemente normais. Por exemplo, o galego na escaleira. Era tan rápido que non sabían se subía ou baixaba. Ou Paqui, zapatilla máxica. Ai, estes non calan. Malo será. Ou Fran, o controlador de barallas. 15 partidas á vez. Ti botas o teu aso ao teu fillo, que malo será. A señora Maruxa, a verba feroz. É como que non, home, malo será. E quita esa cara de parvo xa. Ou Necho, o incombustible, o que nunca se queima. Haberá que votar, non? Malo será. Ou Paco, o impermeable, o que nunca se molla. E ti cal elixes? Home, malo será que non atinemos co mellor. E Óscar, capaz de gañar 2 anos distintos o mesmo tour. Gañaches, pero ti crees que che van dar? Malo será. Valora o teu! Valoremos o noso! E nada poderá pararnos! Polos nosos pais! Pola nosa terra! E coa fórmula secreta! Saquemos o supergalego que levamos dentro e vivamos como galegos!